O encontro de emprendemento Ultreia Galicia, impulsado pola Xunta, reunirá mañá no Mosteiro de Santo Estevo a 60 referentes nacionais e internacionais, 30 empresas tractoras e un total superior aos 200 integrantes do ecosistema emprendedor, co obxectivo de conectar iniciativas galegas con outras europeas e dar a coñecer a nosa capacidade para innovar desde o local. Con 3 eixos estratéxicos, agromar, recursos naturais e comercio e turismo, e 3 espazos para o debate, emprendemento, innovación e Galicia rexión emprendedora, a cita vai acoller a sinatura dun compromiso de coordinación entre todas as entidades público-privadas que están asesorando o emprendemento en Galicia e a presentación das liñas mestras da futura estrategia de emprendemento ligado ao territorio, con base nesa rede de apoio. O apartado de emprendemento será un espazo de emprendedores, empresas, investidores e entidades comprometidas co desenvolvemento sostible do territorio. Ultreia Galicia busca consolidarse como un foro de referencia en emprendemento sostible, reforzando o ecosistema emprendedor galego, xerando oportunidades de investimento e abrindo novas vías de colaboración.